Seguimos no Faladoiro, hoxe na compañía de Rafa Cuíña, de Carla Reyes e de Luís Caramés. Temos 20 minutos de programa e dúas cuestións das que falar, así que vos pido brevidade. A primeira, a investigación xudicial sobre o accidente ferroviario de Angrois, e despois a situación no Concello de Santiago, nun goberno multiimputado. Nos vindeiros días, como sabedes, o día 19 sentará no banco dos acusados os 7 concelleiros acusados de prevaricación por acordar en xunta de goberno pagarlle a defensa o edil Adrián Varela, un dos imputados na Pokémon. Imos empezar por esta última cuestión. Quero preguntarvos como vedes vos a situación. Estánse pedindo dimisións dende os grupos da oposición. Hoxe había tamén concentración convocada por Esquerda Unida diante do Concello para protestar pola falta de medidas diante logo dese recurso da audiencia, desa decisión da Audiencia Provincial, como me estou liando, de desestimar o recurso presentado polos 7 concelleiros. Hoxe lle preguntaban a unha desas dis, a María Castelao, por como percibe, como cree que percibe a cidadanía o que está pasando no Concello. Ela dicía que o goberno segue traballando e que así o percibe a cidadanía, e do que pase o día 19 falaremos despois de que sucede. Este é o que contaba María Castelao, logo comentamos na mesa. Estamos traballando con total normalidade e os veciños sábeno. E os usuarios de servicios sociais sábeno. E, bueno, calquera persoa que pasea polas rúas ve os novos proxectos que se están poñendo en marcha. E o 19, se hai fotografía, pois valorarase como a pudo percibir a cidadanía, pero creo que non podemos facer unha valoración agora por adiantado. Bueno, pois non se poden facer valoracións por adiantado, dicía María Castelao. Vos que pensades na mesa? Fai ben a oposición? É coherente a oposición pedindo dimisións no Concello de Santiago despois de confirmarse que haberá finalmente xuizo contra eses 7 concelleiros? A ver, Carla, o que queira, Carla Reyes, a ver. Yo llevo ya tiempo diciendo, y me voy a repetir probablemente, ¿no? Pero creo que el caso de Santiago es un caso de desproporción, ¿no? Sería el término que elegiría para calificarlo, ¿no? Desproporción porque en este momento en el que estamos viendo que prácticamente hay decenas de casos de corrupción o de imputaciones a cargos políticos, a alcaldes, por corrupción, es decir, ya no por una falta de carácter administrativo, por una interpretación de un informe, sino que por directamente indicios de haber cobrado sobresueldos o indicios de haber aceptado sobres, indicios de haber adjudicado obras a cambio de retribuciones económicas o de regalos de lujo. Este caso, donde de lo que estamos hablando es de una interpretación de una sentencia del Tribunal Supremo en el que permite que los ayuntamientos paguen la defensa de uno de los concejales imputados, es bien cierto que en determinadas condiciones, bueno, me parece desproporcionado. Me parece desproporcionado que la próxima semana se lleve a juicio esto cuando llevamos 2 años o 3 años esperando juicios de una serie de otros casos en los que también están imputados alcaldes. Entonces, yo creo que hay una desproporción. Probablemente, seguro que la jueza lo está haciendo correctamente. Claro. Yo no digo que no, no digo que no. Evidentemente yo no soy juez ni siquiera soy abogada para juzgar esa situación. Ahora, sí lo que espero también de la justicia es que sea ecuánime y equilibrada y que sea proporcionada. Entonces, lo que me llama la atención como ciudadana y como periodista es que haya casos mucho más sangrantes, entre comillas, que están ahí, ¿no? Y que sin embargo estemos exigiendo dimisiones y responsabilidades políticas y rasgándonos las vestiduras por un caso en el que a mi juicio hay a lo mejor un error de interpretación de una sentencia, ¿no? A ver, Luís... Eu creo que a ciudadanía está saturada de todos estes asuntos de presunta corrupción e xa nos é moi complicado distinguir os que son máis graves, menos graves, porque claro, non é o mesmo meter a caixa de non sei cantos centos ou miles de millóns de euros que outras menudencias, non? Aunque a honradez, a natureza da honradez sexa a mesma, non?
Eu sempre pensei que se está nunha institución pública e no exercicio das funcións por algunha razón pois eres imputado, agora que está tan de moda esta palabra, fai non tanto tempo non se sabía moi ben que era isto, pois cando unha vez ti eres absolto porque non tiñas ninguna responsabilidade, se ti pagaches a túa defensa, que se che devolva, porque ti non tiveches ninguna tal. Eu creo que ese debía de ser o comportamento, entón eu non sei se a costume é outra, é dicir, bueno, en calquera caso se lle paga, pero se logo son condenados, entón non teño moi claro. A mí pareceríame que o comportamento máis normal sería, bueno, pois se despois do xuízo son absoltos, pois os gastos da defensa xurídica que houve que facer, pois que se lle repoñan, pero se non, non sei. En calquera caso, me parece que hai como moita distancia entre cousas que estamos vendo e estas. Dame impresión a min. Ti compartes eso tamén, Rafa? Bueno, comparto en parte, é dicir, con respecto ao que decía Carla de que hai casos moito máis sangrantes, a min que me gusta que se tomen decisións cos casos moi sangrantes e os que evidentemente son menos sangrantes, e despois que non, de un punto de vista procesal, hai casos que teñen miles de folios, algúns incluso aínda non están pechados, como é o caso Pokémon, que siguen dilatando o peche da instrucción, e casos que son pequenos, pero que dan lugar a a ver se me sale a palabra, tipificacións de tipo penal, lóxicamente, como é o caso este que estamos vendo dos 7 concelleiros. Despois hai un tema de coherencia, é dicir, o Partido Popular ten uns estatutos, antes decían que ata que non se abrise o xuízo oral pois que non se tomarían medidas, agora xa se abre o xuízo oral, agora están esperando que haxe a sentencia, despois supoño que será ata que haxe sentencia firme, e o que me dá impresión, por xente coa que falo en Compostela relacionado co mundo da política, o que está intentando o Partido Popular é dilatar a situación ata que xa cheguen as próximas eleccións municipais, que como todos sabemos son ano que ven, e que non haxa que ter unha situación de interinidade na cidade ou de desgoberno, aínda que algúns creemos que o desgoberno nesta cidade leva dende o primeiro día desta legislatura. Eso quería ir eu, porque vos que facedes tanta vida en Compostela, credes efectivamente... Tamén me parece que o que é difícil de... Vamos, que me admira, non? Cando estas persoas declaran que siguen traballando con normalidade, porque calquera persona, vou dicir normal, calquera persona que este no seu traballo e teña en riba de sí todo isto que está pasando, debe ser completamente heroico, excepcional poderse extraer e seguir traballando. Por lo tanto, eu creo que o mellor é que isto se resolva dunha vez e que a cidade pois volva a ser unha cidade un pouco neste senso pacífica, non? Se o que eles din ou eles din percibir na rúa é certo, eu entendo esa tranquilidade. Outro día o señor alcalde decía que pola rúa notaba moitísimo apoio, estamos vendo unha concelleira decir que a cidadanía nota que siguen traballando e que os proxectos van adiante, entón o seu subconsciente parece que está bastante tranquilo. O que pasa é que percibimos que estamos fora, máis ou menos en posicións subxectivas, é que Compostela só está nos periódicos por escándalos diarios relacionados con presunta corrupción ou irregularidades. Seguimos tendo Apóstolo e isto cheo de turistas nacionales e internacionales. E cada vez máis xaponeses, que tamén é moi bo. E o gallá veñan máis. Carla, ti tamén sobre o que é o labor de goberno diario, ti que pensas? Que faz moita vida tamén aquí na cidade? Sí, pero vamos a ver, es que por esa regla de 3 el gobierno de Lugo debería estar absolutamente paralizado, el gobierno de Orense debería estar absolutamente paralizado, el gobierno de Andalucía debería estar absolutamente paralizado porque tiene un caso que es una bomba explosiva como es el caso de los ERES, es decir, insisto, para mí se trata de un tema de proporcionalidad de lo que está aconteciendo. Y me sumo al deseo de Luis de que esto se aclare y cuanto antes, y esperemos que efectivamente la próxima semana sepamos claro, que es lo que os va a funcionarios suceder, non os papéis dun lado para outro, non os cousas van saindo, porque senón sería imposible. Eu creo que o problema va máis alá, que decir, que este caso pode ser un caso menor, que falas con fontes políticos xurídicas, por así decirlo, e dis que non ten demasiado percorrido o caso, pero que asuma a outras moitísimas máis situacións que fan todo o caldo de cultivo de decir, esta cidade está gobernada ou non. Pois
evidentemente, dá unha sensación absoluta de desgoberno, como pasa en Lugo, como ti moi ben dís, ou como pasa en Andalucía co caso de corrupción máis grande da historia do Estado. En Ourense tamén, claro, se empezamos a decir todos os concellos, en Ourense tamén, pero que en este caso eu creo que a señora moderadora non estaba preguntando polo caso de Compostela. Bueno, e dicía Rafa Cuiña que Compostela é noticia, ven sendo noticia por estes casos de presunta corrupción, tamén tristemente polo accidente ferroviario de Angrois, non? Que se cumprirá un ano 24 de xullo. Deso quería falar hoxe con vosco moi brevemente. O xuiz Luís Alaez, que é o que instrue ese caso, está apurando os traballos, vai se trasladar de xulgado, estará no xulgado do penal número 1 en moi pouco tempo, ven de imputar a 11 exdirectivos do Adif, o ente que xestiona as infraestructuras ferroviarias. Entende que puderon incurrir nun delicto contra a seguridade colectiva e en delictos de homicidio e lesións que se produciron na noite nesa fatídica noite do 24 de xullo. Bueno, non sei que vos parece a vosa decisión, se vos sorprendeu logo de todo este percorrido, o que si parece que está explorando todas as posibilidades, dando todos os pasos que pode dar, non? Dá a sensación de que vai ser unha instrucción o máis exhaustiva posible. É a miña sensación, non sei vos que pensades. O que faga a súa señoría, por min, de momento está ben feito porque é o que ten toda a información arriba da mesa, non? Eu, indo un pouco máis atrás, o que me pregunto é, en primeiro lugar, porque se todos os instrumentos que a tecnoloxía permite, a economía tamén, ou a financiación permite, están aí porque non se puxeron. E se non se podían poñer, pois non pasaba nada por perder 10 minutos. É dicir que a mí me parece extraordinariamente grave é que máis alá de que, bueno, que se nunha cabina debían dir dous ou non dir un, se falan por teléfono, non falan, non vou entrar ahora neso, que tamén é bastante surrealista, non? Pero que nun punto, xustamente antes de chegar á estación de Santiago, unha curva delicada, saindo o tren con unha velocidade moi alta, que nese punto non se tuvera posto ou funcionando operativo o sistema que existe para limitar ou reducir ao máximo, dada a tecnoloxía existente, o risco de accidente, eso a mí me parece que é dunha gran responsabilidade. Quen sexe responsable, pois terá que facer fronte a esa responsabilidade. E mentras eso non se depure dunha maneira obxectiva, con todas as defensas que haxa que ter, eu creo que a cidadanía non ficará tranquila, non? Non ficará tranquila porque, ademais, dá a impresión de que unha vez máis, repito, é unha chapuza hispánica sobre unha tecnoloxía do século XXI, non? Pois probablemente non me facía falta ter tanta presa e ter hoxe 90 personas vivas, non? Carla, yo creo que la pregunta que hacías en cuanto a si nos ha sorprendido, yo creo que no creo que haya sorprendido porque era previsible, ¿no? que esto sucediera. Logo das probas periciais que se estaban a facer, claro, que iban nesa dirección. A ver, ya se habían imputado y se desimputaron. Foron desimputados, ¿no? efectivamente. Pero logo se fixeron esas probas periciais, non? Que parecía que se requerían, non? Sí, hai unha serie de informes de peritos y sobre esa base es esta nueva imputación. Dicho esto, también hay que aclarar que sigue estando imputado el conductor. O maquinista, es decir, efectivamente. esta es una imputación que se suma a la imputación del maquinista. Por lo tanto, entiendo que lo que está haciendo el juez es abrir el campo de responsabilidad, es decir, está claro, parece evidente que la responsabilidad objetiva del accidente del momento es del conductor, del maquinista, pero que está buscando, evidentemente, lo que decía el profesor Caramés, está buscando responsabilidades en cuanto a los fallos de seguridad que podrían haber evitado el accidente, ¿no? Entonces, efectivamente, yo creo que se abre ahora la posibilidad de que se lleve a juicio probablemente a esos imputados, o que veremos lo que pasa de aquí a finales prácticamente de mes. Entiendo que es todavía el mismo juez el que va a proceder a las declaraciones, ¿no? Y veremos cuál es la evolución con el nuevo juez que debería asumir, supongo que a principios del mes de junio, ¿no? Rafa, ti que crees? Partillo totalmente o que din os meus dous compañeros de tertulia, e engadir que en termos políticos eu estou vendo determinados movimentos que non me gustan,
porque pareceme miserables. Eu escoitaba onte a representantes da coalición técnica AGE pedindo a dimisión de Pepe Blanco e de Ana Pastor polo caso de Angrois. Eu creo que non se pode facer ese tipo de política con minúscula. Eu considero que son decisións de tipo técnico case sempre, non? Que pode haber unha responsabilidade política, ti ao final eres ministro, pero non tomas unha decisión dese calado técnico. En contra do que din os técnicos, non? Aquí houve un caso, digo porque me afecta personalmente, cando caeu un tubo, degradadouse un tubo na autovía do Salnés, que non houve ningún tipo de ferido por esa cuestión, pero que o propio Partido Socialista no Parlamento galego pois pedía responsabilidades políticas por este caso, non? Igual que non me gustou daquela vez, porque son decisións técnicas que se toman, de poñer un tubo ou outro tal, en este caso estou convencido que sistemas de freado, cuestións, repito, moi técnicas, non as toma un ministro, en este caso, non? É unha cuestión técnica. Eu respeto moitísimo o traballo do xuiz, como non pode ser de outro xeito. Estou seguro que vai facer unha instrucción impecable, porque é un tema moi sensible dun punto de vista social e dun punto de vista político, pedirlle responsabilidade aos partidos políticos, que non todo vale en campaña electoral para criticar determinado tipo de cousas, non? Porque a mí parece unha irresponsabilidade. Bueno, case empezamos e rematamos falando do mesmo, non? É dicir, que ten unha parte política isto tamén, non? Tiene una parte política, sobre todo porque evidentemente quien está en el meollo del asunto es un candidato en este momento que está en... Pero que tamén eu non son o defensor de Pepe Blanco en este caso, de que pode Seguro que non. Unha boa relación con el, pero a min gustame as cosas cando son xustas. E despois, cando escoitaba o señor Beiras tamén pedir a dimisión de Ana Pastor por este caso, pois non podemos caer no ridiculismo. Sobre o que apunta Rafa, Luís, ti que estás con el, crees que non ha lugar ese tipo de declaracións? É evidente que se ti eres un ministro, hai un proxecto que se vai a poner en marcha, ti preguntarás se ten todos os requisitos que, dada o estado da ciencia, permiten ir a esa velocidade, tal, está todo instalado, e máis, supoño que informarían os técnicos e dixeron que sí. Claro, que os técnicos non van a decir, mire, señor ministro, que aquí a esta velocidade pode ser que haxa un accidente morto, se o ministro lle diga, pois, pa diante. Non, eu creo que nego má creer que existan ese tipo de situacións. De todas formas, eu creo que se realmente había ese risco, que hai, según parece, non sei se o tengo xuizado ou non, hai un xefe de, non sei de que nivel, do Adif ou da Renfe, non sei como se chama todo isto xa, que mandou unha comunicación xustamente para suliñar o risco que existía nesa curva. Claro, ao mellor como eso hai 200.000, eu que sei, non? Pero é chamativo, non? Por lo tanto, probablemente haberá algunha responsabilidade técnica, non? Claro, ao final hai un político que dixo que adiante, evidentemente, nin Pepe Blanco, nin Ana Pastor, nin ningún ministro, non sei se habería algún ministro que supera moito de ferrocarrís técnicamente, pois está en condicións de saberse, pero os feitos obxectivos o que demostraron é que ante o fallo humano faltaba o dispositivo técnico que hoxe existe para minimizar o erro humano, non? E que estaba inicialmente previsto. Eso é así, non? Yo creo que la gravedad del asunto... Ainda despois deso, seguiu circulando un tren que iba ao Mediterráneo e tampouco tiña activado. Efectivamente, miles de traxectos. Por unha parte, claro, vamos a ver, por unha parte estaba previsto ese mecanismo de seguridad y se echó para atrás. Esa es la gravedad del asunto. Y también hay el matiz de que evidentemente han circulado y han pasado por ese sitio cientos de trenes y no ha pasado nada, ¿no? Sí, claro. E a mí tamén hai que facer unha certa reflexión filosófica de que vai haber que botar o freno non ter tanta presa. Porque claro, tanta presa moitas veces sin saber a onde ir. Molestame moitísimo, para matar, molestame moitísimo que cando, por exemplo, o Partido Socialista está na oposición, que lle reclame responsabilidades ao Partido Popular, e agora que está en maior ou menor medida afectada a xestión do señor Blanco, pois pasen as cousas totalmente ao contrario. E iso é reírse da ciudadanía, facer un xogo política, e como sempre digo, política con minúsculas. Este país eu creo que está moi necesitado de política con mayúsculas. Bueno, pois esa política con minúsculas estamos tristemente afeitos, seguiremos falando dela seguramente en vindeiros programas, veremos tamén que pasa con esa instrucción do accidente do Albia. Bueno, deixámolo aquí, grazas aos tres por acompañarnos, a Luís, a Carla e a Rafa, un placer, de verdade, como sempre, tervos por aquí. A todos, grazas por seguirnos, mañá máis, a hora de sempre, e ata entón, que descansen, pasen boa noite.
Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.